O Auditorio de Chantada non descansa estes días entre concerto e concerto. Os intérpretes son os alumnos da Escola de Música e a cita o Festival de fin de curso. Este martes foron piano e acordeón os instrumentos protagonistas e na tarde de hoxe os combos de rock e o canto deleitaron ao público unha vez máis. A semana musical continúa o venres, coa música e movimento que interpretarán os usuarios de ASDM. Será neste caso ás 12 da mañá. O Festival Fin de Curso pon de manifesto o traballo que desenvolve a Casa da Música en cada curso e a vindeira semana haberá novas citas neste auditorio e tamén na rúa. Non as perdan.